Que tal? Moi bons días. Grazas por acudir aos eventos importantes, que son estes, que son os da xente que representamos a soberanía popular, é dicir, aqueles que nos presentamos ás eleccións, que sacamos unha representación e que facemos todo o posible para mellorar a vida da xente, a veces con acertos, a veces con errores, pero desde logo someténdonos ao mandato popular, non como outros que veñen plantar un pino e aí se acaba todo o seu compromiso co medio ambiente, co Estado social e coa democracia. Ben, como compromiso de Marea, e agora xa vamos completamente en serio, outro tamén que non sei se non pensen, pero vamos cas prioridades dos temas de Marea para o pleno da semana que ven. Como saben, dentro das prioridades de Marea estruturais están as mulleres, a xente moza e o emprego con dereitos. Por eso levaremos dúas iniciativas que teñen que ver precisamente con isto. Unha delas con relación ao conflito de Poligal, pero que busca superar a cuestión concreta de Poligal para presentar unha posición de loita decidida contra a deslocalización empresarial no noso país. Parécenos unha tomadura de pelo que as empresas que xeran I+D, entre outras cousas, con fondos públicos e que se construen a base tamén de apoio público, despois podan coller, facer as maletas e marchar, deixando colgados os traballadores e as traballadoras. Eso é inaceptable. O que está pasando en Poligal non pode suceder e o goberno non pode mirar para outro lado. Existiu un plan Ferrol. Outro día vimos a Núñez Feijóo mentindo descaradamente na sesión de control ao goberno dicindo que non había diñeiro público metido en aupar empresas como Poligal. Non é verdade. Empresas como Poligal se beneficiaron de numerosas axudas públicas como consecuencia dos investimentos posteriores á reconversión naval. Ben, pois esas empresas que recibiron axudas públicas non poden agora facer as maletas e marchar. E non poden facelo, primeiro, porque se construíron, entre outras cousas, con diñeiro público. Segundo, porque aquí se está xerando renta e riqueza. A xeración do I+D+I de todo o grupo se produce na planta de Narón, en Ferrol. E, en terceiro lugar, porque temos os mellores traballadores e as mellores traballadoras formadas en materia de transformación de polímeros. Por esa razón non pode desaparecer Poligal. É necesario intervir decididamente para que cambie a legislación, e estamos falando de cambios legislativos, que impidan a deslocalización empresarial. Non pode ser que despois de facer todo o esforzo de formación e de investimento aquí, as empresas vayan a buscar mão de obra esclava a outros países, eso sí, conservando a cuota de mercado dentro de Galicia e dentro do Estado español. Iso non pode suceder. Bueno, pois isto sucede en Poligal, xa o denunciamos, e sucede tamén en Boch, en xeral no sector do telemarketing. É un sector especialmente precarizado e especialmente feminizado. Unha vez máis, son as mulleres as que sofren a precariedade laboral. Aí temos dúas iniciativas tamén ben claras. En primeiro lugar, a derrogación das reformas laborais, que nos últimos 7 anos Partido Popular e Partido Socialista fixeron e deron como resultado situacións de verdadeiro fraude institucional e legalizado que as condicións laborais das mulleres, e insisto na idea das mulleres porque son na súa grande parte traballadoras, se fan contratos a tempo parcial, pero que son tantas horas que lles impiden ter contratos noutros sectores ou noutros un segundo emprego, porque son tantas horas que, sin ser xornada completa, porque o mellor é unha hora menos que para ser xornada completa, pois claro, non lles permiten ter un segundo contrato de traballo. Aparte, a flexibilidade suposta dos horarios de traballo lles impiden atopar outro traballo que teña un horario estable, precisamente porque elas están moi condicionadas por esa mobilidade horaria. Ben, todo isto ten que desaparecer, porque se isto non sucede, o que temos é que un sector moi importante, estamos falando de 10.000 empregos en toda Galicia, están nunhas condicións nas que a incertidume é total e sostida ao longo do tempo. E, polo tanto, pensamos que é necesario reformas estruturais para combater a precariedade laboral de empregos que están, como neste caso, moi feminizados. E, ademais, por outra cousa, temos as mellores operadoras que hai en Europa neste sector. Por eso non entendemos que haxe que deslocalizalas ao seu servicio a outros países, concretamente en Vigo. 200 traballadoras despedidas por unha ETT e 800 en ERE, mentras se abren centros que van a facer as mesmas funcións en Exipto e en Colombia. Pois nos parece tamén inaceptable esta deslocalización do traballo que se está facendo e se está facendo ben en Vigo, en Coruña e en toda Galicia. En segundo lugar, segunda idea forza para levar o Parlamento, emancipación da xente moza. Non hai emancipación posible sin vivenda asequible. Ten que quedar claro eso. Os mozos e mozas en Galicia emancípase, son os que máis tarde se emancipan do Estado español. Se están emancipando xa na última estadística casi con 32 anos.
Ben, e non se emancipan antes, entre outras cosas, porque non teñen condicións para facelo, non porque non queiran. E entón, que o que compre? Compre políticas públicas que fagan accesible e asequible o dereito a unha vivenda digna. Ben, como se garantiza isto? De dúas maneiras. E por esas dúas maneiras, En Marea vai levar ao Parlamento de Galicia dúas ideas diferentes para a semana que ven. En primer lugar, a necesidade de dobrar o parque público de vivenda para poñela en aluguer social, é dicir, en precios de aluguer controlados, regulados, para evitar o que está pasando neste momento nas cidades de Galicia, que está subindo os alugueres de ano en ano entre o 12 e o 16%. Canto soben os salarios dos traballadores e das traballadoras? E, sobre todo, da xente moza? Cero. Canto soben os alugueres? Entre o 12 e o 16% anual. Isto é insostible, así non hai quen alugue. Sobre todo a xente moza que empeza, cando se vai de casa dos seus pais con contratos especialmente precarios, non pode emanciparse. Ben, nós queremos doblar o parque público de vivenda para facer aluguer social. E, ademais, queremos, e esta é a segunda proposta que levamos ao Parlamento, a modificación da Lei do Solo de Galicia para incrementar a reserva de solo para a vivenda protegida nun 30%, con carácter xeral e sin as excepcións que se prevén na propia lei. Queremos derrobar esas excepcións que, no fondo, son a porta de atrás para evitar que se construa a vivenda protegida en Galicia. A vivenda protegida que se construa, a que faga falta construir, non pode estar sometida aos ataques da especulación. Cando estamos ante vivenda libre, estamos nunha vivenda especulativa e, por lo tanto, nos queremos vivenda protegida sobre a vivenda libre. Por lo tanto, unha reserva mínima do 30%. Pero desde Marea tamén nos ocupamos do que é esencial no día a día tamén e o que é unha urxencia para moitas persoas no día a día, que é o bon funcionamento dos servicios públicos, particularmente no ámbito da sanidade. Neste sentido, quero informarlles de que nos acabamos de reunir a primeira hora da mañán con representantes do colectivo de médicos precarios e do colectivo dos PACs en pé de guerra, que nos trasladaron cal son as súas demandas concretas fronte ao proceso de movilización e de folga que manteñen xa desde o mes de xaneiro. E trasladaremos estas inquedanzas e estas preguntas á sesión de control ao Goberno, directamente á pregunta que lle faremos a Núñez Feijóo. E a pregunta é moi clara. Señor Feijóo, por que vostede non cuida dos seus profesionais e das súas profesionais? Se están queixando de que agora en Galicia non hai profesionais para atender os postos sanitarios. Mentira. Hai vos profesionais e hai vos profesionais que reciben un maltrato sanitario constante por parte da Xunta de Galicia. E isto non pode suceder. Que é o que reclamamos? Reclaman algo tan revolucionario como que se cumplan os acordos. Os acordos do ano 2008 entre traballadores e traballadoras e a Administración que establecían unhas condicións laborais dignas. As condicións laborais dignas significa que non se poden exceder o número de horas traballadas ao ano, que esas horas hai que pagalas, que non se pode obrigar aos traballadores e as traballadoras a traballar por riba das súas posibilidades. E todo, en definitiva, non por eles e por elas, que tamén hai que tratar ben aos nosos profesionais, sino, sobre todo, porque os profesionais dan un bo servicio á cidadanía. Ao final nos beneficiamos todos e todas. Non pode ser que nos puntos de atención continuada, non pode ser que na atención primaria non teñamos dereito a unha atención con tempo suficiente para unha boa diagnose e que non teñamos unha atención con probas diagnósticas médicas en tempo razoable para poder tratar as doenzas, senón o resultado é sempre o mesmo. Pois desde fai 10 anos, co Partido Popular, permanecemos máis tempo enfermos precisamente por unhas listas de espera adicionais. Estes son os temas principais que levaremos ao Parlamento a semana que ven, pero quixera referirme agora a unha segunda cuestión que está de actualidade e que nos, por lo tanto, tamén trasladaremos por as distintas cauces, non solamente no Parlamento de Galicia, sino tamén ao conxunto da cidadanía. Estou falando do conflito de Alcoa en particular, pero das industrias electrointensivas en xeral. É necesario actuar. E En Marea foi a primeira forza política que no Parlamento de Galicia actuou, pedindo, en primeiro lugar, unha nova regulación do sector eléctrico que estabilizase os precios. Isto xa o fixemos no ano 2017 e a principios de 2018, e o Partido Popular votou en contra, por unha razón, porque estaban gobernando en Madrid e porque non querían molestar aos xigantes das empresas eléctricas nos que os seus antigos dirixentes están hoxe colocados, por lo tanto, cun caso de corrupción institucional e de portas xiratorias evidente, e por esa razón votaron en contra, mentre que o Partido Socialista votaba a favor. Posteriormente, cando houbo cambio de goberno no Estado, volvemos a presentar, e unha vez que se agudizou o conflito en Alcoa, volvemos a presentar a mesma proposición
no Parlamento galego, e entón o Partido Popular votou a favor e o Partido Socialista votou en contra. E nós permanecemos na mesma posición. A defensa dun sector eléctrico regulado, que non estea sometido á especulación das rendas eléctricas, que garantice a estabilidade do emprego de Alcoa, de Ferroatlántica e demais empresas electrointensivas, e, finalmente, que remate tamén coa estafa eléctrica das facturas de final de mes en todos os fogares de Galicia, que esa é outra historia. É dicir, acaba de subir unha vez máis no mes de abril, subirá o recibo da luz de media €1,5 máis, todo a cambio de qué? A cambio de nada. Non se melloran as condicións, non se mellora o servicio, non se mellora nada. E o único que estamos vendo é un engorde do beneficio das empresas eléctricas. Isto tense que acabar. E se alguén o pode promover, neste caso, é En Marea. Paso a relatar someramente algunhas das iniciativas neste sentido e anúnciolles que a semana que ven presentaremos unha proposta integral de regulación alternativa do sector eléctrico con especial incidencia nas electrointensivas. Pero agora mesmo fan falta tomar medidas que señan contundentes e que señan valentes. En primer lugar, é necesario incorporar os orzamentos xerais do Estado as compensacións por custos indirectos por emisión de gases de efecto invernadeiro no importe máximo autorizado pola Unión Europea. Este ano o fixa para España en 170 millóns de euros e quero referirme a unha cuestión que creo que é importante. No orzamento de 2018 estaba recollido por un importe de 150 millóns de euros, pero o Goberno do Estado reduciu deses 150 a 30. E entón agora nos ven a ministra, nos ven o Partido Socialista a dicirnos que se están ocupando do sector eléctrico das electrointensivas. Isto non é verdade e temos que dicilo así de claro. Esta foi, ademais, unha das causas importantes, ademais da reducción de inversión en Galicia, para que En Marea decidira votar en contra dos orzamentos que condenaban a Alcoa, a Ferroatlántica e a moitas outras industrias galegas ao peche. E quero recordarlo aquí, En Marea votou en contra dos orzamentos xerais do Estado, entre outras razóns, por esta de aquí, porque o Goberno non se comprometeu co máximo que permitía a Unión Europea nesa compensación que, polo tanto, permitiría a estabilización de precios do sector das electrointensivas. En segundo lugar, como tamén medidas de efecto inmediato, a reconfiguración é necesaria, a reconfiguración das poxas de interrumpibilidade para facelas máis sinxelas e competitivas, diferenciando en dúas categorías as empresas que podan acudir a elas, as que necesitan un instrumento de xestión da demanda para garantir a súa viabilidade e as que supoñen simplemente un incentivo de productividade. En terceiro lugar, a supresión da parte do recibo por pagos por capacidade por servicio de interrumpibilidade, a reducción do imposto especial á electricidade, a reducción evaluada das peaxes por perdas nos casos en que a industria faga un contrato bilateral cun produtor de proximidade e, ademais, finalmente, solicitar a autorización á Unión Europea para incorporar nos orzamentos xerais do Estado compensacións polos custos do sistema eléctrico para a promoción das enerxías renovables. Isto como medidas de choque para evitar o que algúns queren formular como inevitable, que é o peche de Alcoa. Hai posibilidades legais, hai posibilidades desde o espacio público para impedir que Alcoa peche e, ademais, para garantizar a viabilidade do sector. Pero é necesario ser valentes e tomar esas medidas. A medio prazo, voulles avanzar dúas medidas que presentaremos a semana que ven. En primeiro lugar, a modificación do sector eléctrico no mercado español para conseguir unha reducción importante do precio maiorista e do que chega ás empresas e aos fogares. Nos, xa dixemos aquí, presentamos hasta 17 medidas para logralo en liña co aplicado na maioría dos países europeos. Unha das principais medidas sería quitar, como vostedes saben, as poxas diarias a produción de orixe hidráulico, nuclear e eólico, desenvolvendo normativas para a súa comercialización en contratos estables a longo prazo. E, en segundo lugar, desenvolver unha grande convocatoria especial de licencias de instalación ou repotenciación de parques de enerxía renovable condicionadas. E isto é importante, e isto pon enriba a mesa En Marea e non o puxo enriba a mesa ningunha forza política, condicionadas á contratación bilateral estable a longo prazo con industrias electrointensivas, grupos pechados de distribución e comercializadoras no mercado doméstico a precio tasado no entorno de 32 euros o megavatio hora. Isto é o que se fai en países como Suecia e podía estarse facendo en países como España ou en lugares como Galicia, con garantías, remato finalmente, a establecer por parte do Estado sobre a financiación necesaria e o cumplimento dos contratos. En caso de incumplimento ou peche das industrias, sería o Estado quen garantizaría que o sistema eléctrico tomará esa produción ao precio e o plazo fixado nos contratos. Ben,
Nos pensamos, e con isto remato xa, que é posible darlle unha solución ao sector eléctrico para rematar ca estafa nas facturas dos fogares, na que pagan todos vostedes. En segundo lugar, para rematar ca inestabilidade de precios das industrias electrointensivas. E claro, todo a costa de que? A costa de repartir mellor a riqueza e que non quede en maus dunhas poucas e duns poucos directivos de grandes empresas eléctricas. E non sabemos que isto é difícil porque tanto gloriosos expresidentes como ministros do Goberno de España de diferente color están neste momento ocupando postos de dirección nos consellos de administración destas empresas. Pero pensamos que é necesario ser valentes e plantarlles cara, porque nisto nos vai o futuro a todas e a todos. E esta é a razón pola que en Marea facemos esta proposta. Se queren formular algunha pregunta. Non vou facer valoracións desas declaracións nesta sede. Estamos en sede de dar conta das iniciativas políticas de Marea e eso me vou a cinguir. E a marcha de Alessandra que viu moito centralismo por parte da esquerda no Parlamento Español e que realmente, que a Nova se debe repensar un pouco o seu proxecto, pero que opina vostede de que unha deputada tan nova e con tan experiencia en Madrid saia dali pensando en eso, de que Galicia non contaba? Sí, bueno, non entro nas opinións que teñen compañeros sobre outras formacións políticas e sobre o agradecemento do papel desenvolvido por Alexandra, xa se pronunciou tamén o Consello das Mareas, co cal tampouco facer ningún pronunciamento que non seña a acción política de Marea durante esta semana. Xa dixen que nos parecía no seu momento que fixera un gran traballo, pero remito máis declaracións que fixemos no Consello das Mareas. Non vou facer máis declaracións sobre ese particular. Estas iniciativas políticas son defendidas por igual por todas as compañías e compañeros e iso que creo que a todo o mundo interesa, ¿no? Que o espacio político de Marea postula e defende as ideas que acabamos de expoñer aquí sobre defensa inquebrantable do Estado social, do dereito a uns servicios mínimos, uns servicios públicos e particularmente dunha sanidade de calidade, a defensa en favor da igualdade das mulleres e homes, da loita contra a precariedade. Estamos todos neso. Muy bien, pues